Moi boa xente, que tal? Como estamos? Benvidos a un novo programa de O Radar, programa 56, 57 ou 58. Isto diría que te lo he mirado antes. Creo que tiña que te lo he mirado antes de arrincar a grabación, pero bueno, da igual. Que máis dá? O número está no título e tampouco é importante porque o importante é quen está ao outro lado da pantalla para falar do seu proxecto, que hoxe son tres os que están ao outro lado, falta algún, pero bueno, creo que seguramente sexa unha boa representación do que é a banda para ben ou para mal, non? Que estas cosas igual son unha representación moi boa ou unha representación moi mala. Xa o veremos. Un deles é repetidor, pasou aquí xa fai, hostia, 2 anos debe ser, máis ou menos debe ser da súa visita, cambiou un pouco porque ten algo máis de pelo, eu tamén teño máis pelo daquela, que aquela me rapaba, el tamén ten moito máis pelo do que tiña. Os outros dous é a súa primeira vez por aquí, xuntos, con máis xente, como dicía, forman Collón de Lola e desvelos xa en pantalla. Que tal, como estamos? Moi boas. Que Moi tal, ben, Dani? estamos, todo ben. Aquí está o repetidor. Permitidme que lle faga esta pregunta a Bruno Repetidor aquí nesta canle, porque carallo, chaval, o sea, teu cambio, tes unha melenaza agora que flipas, Eso foi cando colgamos a chamada aquel día con Robacallos, dixen, hasta que volva ao rincón de Daniel non corto o pelo. E aquí estou. Mañá rapo. O sería magnífico que fose eso, sería... Eu me vou querer, o sea, eu vou quedar con como que é verdade e xa está. Perfecto. De feito, eu fai un mes tiña o pelo como a ti, que me dixara tamén, me dixara melena, levaba tamén moito tempo sen cortalo, pero como teño o ombro jodido e non me era capaz de lavalo, ao final dixen, vou non cortar outra vez, pero quería tamén deixar melena, pero bueno, non falemos de pelo, ou sí, porque aquí os tres, os catro que estamos temos ben de pelo, además temos os catro barba, podríamos centrar a conversa en cuestións de pelo e barba, Non che patrocina un barbeiro ni nada, non? Por ahora non, estuvo aberto que No, calquera Barbeiro barbeiro ou non, non, acheso que ia, sexa. non se ia facer rico con nós tampouco, o Barbeiro. No, bueno, non te creas, comigo fanse ricos, que unha vez ao mes vou ao barbeiro a arranxala e outro día ainda me funda ali arreglando a barba e comprándolle un aceite e unha cera e unhas mierdas para botarme. O sea que comigo sí que se Din, fan rico. din que é un proceso moi placentero eso de ir ao barbeiro, eu nunca o probei. É unha gozada. A min, entre Mm. que cortar a barba, arreglar, despois ponme unha toallita aí húmeda con non sei que, dame cunha cousa que me masajea. É un placer absoluto. É un placer. É un placer. Eu de feito levo indo ao peluqueiro, non sei, unha vez cada 2 anos, o mesmo peluqueiro dende que teño 5 anos, sempre me di que teño pelo de cabalo, e por outra banda o que fago ali é cortarme as puntas un pouquiño, falar un pouco do Celta e tal, e que me afeite, porque eu só me afeito cando vou ali. O sea, eu teño barba basicamente porque afeitar me parece lamentable e perigoso. Entón, pois é algo que teño claro que paso de todo, vamos, paso de todo. A mí que me afeite Antonio, que diste cando che ponen aí o pano este, buah, Grande, increíble. Antonio, grande. Un saludo, Antonio. Un saludo a Antonio, que se quere patrocinar, se quere entrar a patrocinar a Canle, estou disposto, aínda que escoitei aí unha cousa que non me gustou, escoitei aí a palabra celta, Bueno, a ver, eu son de baloncesto, eu gustame o Celta e tal, pero eu paso bastante do fútbol. Respeto a todo o mundo, non hai problema. a ver, eu teño que respetar ao Celta porque está en arriba, entón non me queda outra, pouco podo dicir. Ainda que quixera meterme con alguén do Celta, non hai motivo, pero bueno, vamos a... Igual saco este tema máis adiante, non o sei, pero hoxe non estamos para falar do Celta, non estamos para falar de Barbas, que sí que tamén igual falamos algo máis adiante. Estamos a falar da vosa banda de Collón de Lola, dunha banda que quen vos vexe en directo lle vai evocar seguramente a súa infancia, lle vai evocar a súa xuventude, que estades cumplindo a niños, estades cunha xira que fixera un concerto, despois do verán vai haber máis datas,
Falademe un pouquiño de vos. Contádeme un pouquiño que o que facedes. Bueno, pois, quen arranca? Dale ti, Adri. se queres. Dale ti. Pois, bueno, o que é o noso proxecto empezou nun piso de estudiantes en Santiago, era o 2010, e entón, Bueno, bueno, estudantes, bueno, de matriculados en carreiras. Bueno, sí, perdona sí, por o sea, sí, sí, un o sea, carreira, o moi único que difícil. sal, de feito, o único que saquei limpio da miña estancia en Santiago foi Collón de Lola, non foi outra cousa. Bueno, Porque Que non é a pouco, carreira non foi quen de tirar para diante con ela. Pero sí, por eso que era un piso que facíamos que estudiábamos, íbamos a clase esas cousas. Bueno, xurdiu ali xunto con outro compañeiro que daquela tocaba con nós, que se chama Cooper, e con Quinti, que, bueno, Quinti vivía noutro piso, pero, bueno, era como se fora da pandilla. Bueno, a Adri ocorreuselle a toleira de recuperar digamos, ese legado que deixara o Xabarín Club dos 90 e fomos para adiante. Empezamos a ensayar e, bueno, pouco a pouco a cousa fixose grande e bueno, agora pues, xa nos encontramos aquí con xa pues, un poquito máis maiorcitos, pero bueno, entre todo esta fíxose grande, bueno, a nosa maneira, tampouco moi grande tampouco se fixo. bueno, fíxose o Pero suficientemente grande para 15 anos despois seguir tocando. por exemplo, ademais. Sí, a sí, ver, o que di Pupi un pouco tamén, os inicios foron como calquera outro grupo, pois os colegas queríamos tocar algunhas cancións e tal. Eu xa dende pequeno, bueno, como calquera que creceu nos 90 en Galicia, que ten corazón, flipou co Xabarín Clube, coas súas cancións. Eu xa no instituto, pasando en memoria así un pouco, cando supemos que íbamos a falar contigo e tal, non é o xermen de Collón de Lola, pero eu no instituto xa tocáramos uns temas en final de curso, tocáramos Estou na lavadora, de Son Goku tamén, sempre era algo que eu tiña en mente que tocar as cancións do Xabarín de maneira un pouco tamén metaleira ou un pouco máis tal, que tiña que triunfar a nivel lo que sexa, triunfar de que a xente lle pode molar, sabes? E claro, en Santiago, pois o típico, estábamos estudiando aí a tope, non parábamos de estudiar, non tiñamos nada de tempo libre, entón, bueno, coñecín a Pupi na carreira, eu vivía con Cooper, que era o guitarrista que comezou con nós, con Quinti, o baixista, como dicía él, pois empezamos a ensayar e lle dimos pa diante. E o primeiro bolo do grupo foi en febreiro de 2011, no cumpleanos dun mítico empresario do metal, do heavy metal que había en Santiago, que se chamaba Jackie, que tiña o TNT, un lugar de postín que íbamos por aí todos os días. Non sei se tocáramos, non sei, Pupi, pois 8 ou 9 cancións igual, e daquelas en Peteiro todavía, estábamos 4 personas, Cooper, Quinti, Pupi, máis eu. Bueno, dimos o primeiro bolo aí nun cumpleanos, era en Entroido, no febreiro de 2011, e, bueno, a partir de aí, pois xa foron saindo cousiñas. Se queredes tamén, que senón eu son un pesado e me poño a falar tal. Imos falando, eu se me acordo de movidas así de algún concerto en especial que estivo guapo, que teño algunhas cousiñas apuntadas, pois vamos sacando. No, Pero bueno, seguide. xa vos vou preguntar por concertos especiais, por peores concertos, por estas cosas, pero, joder, sí que é verdade que coño, levar 15 anos tendo un proxecto con máis menos concertos, pero 15 anos despois seguir activos, home, está claro que non é un éxito de gañar millóns de cartos, nin é un éxito de estar en 50.000 festivales agora mismo, nin estas cousas, pero para min xa sí que se pode considerar a palabra éxito porque, joder, sabedes, todos sabemos moitos proxectos que empezaron que por circunstancias o tiveron que parar e vos seguramente cos mellores e peores momentos neste tempo, con cambios de formación e demais, pero ostras, 15 anos a mí me parece unha puta pasada, Eu Joder, non,
unha puta locura. A verdad que sí. Non me vin involucrado nunca en nada que durara tanto. Entón, o sea, pasa que a cosa vai pasando e de repente te das cuenta que o tempo pasa, claro, ainda que Claro, porque non te des conta. vos nese momento, nese primeiro concerto, porque claro, aquí ahora pouco vai poder falar Bruno, non? Como moito poder falar de oídas, porque claro, aí non estaba dentro da banda, non? Pero no voso caso, no, en vos os dous, nese momento tiñades esperanza ou tiñades idea, porque claro, empezades como eso, de estudiantes, no pouco tempo que tiñades libre, de incluso seguir un ano despois. O sea, xa non digo de estar Mira, 15 anos. Pupi, me permites contestar? Sí, sí, claro. Claro, no primeiro concerto, evidentemente, para nada, quero decir, nos molou, pasámoslo ben, era un pouco a idea. Estábamos en Santiago, como dicen, estudiando a tope, vamos. Pero bueno, nos pronto nos deron un pouco unha hostia de hostia para ben, quero decir, de en plan, hostia, isto igual pode funcionar. Porque o noso segundo concerto foi en Santiago tamén, foi en abril do 2011, se non recordo mal. Foi na FIETSE, que era un macro evento botellón da Universidade de Santiago, de químicas ou algo así. Paradóxicamente todos éramos de letras, pero estábamos aí. Claro, fomos a tocar sen ninguna pretensión. Bueno, segundo concerto de collón tal, se uniu Peteiro, que era o trompetista, xa estaba Peteiro nese segundo concerto. Non sei moi ben, non lembro quen nos chamou nin por qué, porque solamente habíamos dado ese concerto do TNT, penso. E bueno, fomos ali a tocar, claro, non sabíamos nin o que era, nin nada. Chegamos ali e aquilo estaba petado, pero petado en plan miles de persoas. Quer decir, era un macro botellón que entraba nunha sala que cabían unhas 1000 personas e se estaba petado. Entón, bueno, tocábamos ali con Pito de Picasso, de Síberes, que era un grupo que nos fixemos aí amigos ao principio, tal, que eran de Ribeira. De feito, nos levaron a tocar a Ribeira algunha vez, non sei que será deles, pero era moi boa xente. Bueno, tocamos ali, tío, eu lembro estar tocando Estou na lavadora, aquelo foi un pouco das non sei cantas había ali, pero igual 1000 personas, a organización desbordada pola violencia irradiada no público, tocando cancións de pop rock en galego, sabes? Un pouco máis cañeiro, sí que é certo que non sempre lle metimos tralla, eu toco con doble pedal a tope todas as cancións, algunhas non, porque tocamos de todo, dende funky, pop, todas do Xabarín, pero o baixista tamén lle metía moita caña, o guitarrista tamén era bastante heavy e tal. Hostia, ali dixemos, hostia, non sabemos se facemos ben ou mal, pero isto igual podemos ir de festa de puta madre e a xente igual o vai pasar guai, sabes? Tú lembras así, Pupi, porque eu é a sensación que... Claro, o que me din conta nese bolo foi o que significaba o fenómeno collón. Sabes, que de repente, pois o que dis ti, o sea, moita xente nunca escoitara en directo os temas do Xabarín Club, a imensa maioría, porque naquel momento os grupos que ahora mesmo sobreviven do Xabarín, como Caimán do Río Tea, Heredeiros da Cruz e demás, Sinestro Total. Bueno, Sinestro Total tocaba, pero Heredeiros daquela non tocaba, Caimán do Río Tea tamén estaba parado, e moitísimos temas máis de grupos ou de temas que se fixeron no Xabarín que quedaron aí, que nunca a xente escoitara en directo e que, claro, tocados do xeito que os tocamos nós e con esa, non sei, pois con esas ganas, claro, eu cando veía os da organización agarrando as vallas e uno, sabes, un tío de la organización agarrando coas mans a valla e nos pés estaba apoyándose no escenario, sabes, para que non tiraran a valla. Non te acuerdas? Claro, ti estabas detrás. E logo que nos dixeran, mira, por favor, non provoquéis a la gente, porque tal... Aí en plan, oye, rapaz, socio, tal, tranquilos, tal, sabes? En plan, Claro, pero, o sea, en realidad eu non estaba facendo outra cosa que non fora tocar, non estaba provocando a ninguén, sabes? Entón, claro, aí foi cando empezou toda a movida. E logo que dicías ti antes, Daniel, pues, joder, pues, unha vez comezamos aí a voráxine de empezar a tocar, tocábamos bastante en Santiago, ao final, pues, en 15 anos tes altos e baixos,
pero eu quería dicir que realmente, aínda que sone cursi ou tal, que realmente a frase de somos unha familia, non sei que, tal, é que realmente eu sinto a todos os integrantes de Collón, os que están agora e os da formación original, home, sobre todo a formación original eu vivín con Cooper moitos anos, é o meu mellor amigo, con Quinti viví moitas cousas tamén, e con Pupi tamén vivín e tal, pero todos, ao final, somos unha familia, temos ganas de estar xuntos, cando pasamos períodos en estar, intentamos pois, quedar para ensayar, montar algúns bolos, porque, joder, cada un ten a súa vida e tamén temos todos proxectos de cancións propias, pero Collón é algo que non o podes deixar, estamos como condenados a existir, porque personalmente eu, para mí son familia, así de claro. O sea, Para min tamén. falo máis con eles e me relaciono máis con eles que con moitas persoas da miña familia, pero bueno, eso... É que, Eu joder, igual. ao final unevos as ganas de tocar, unevos unhas cancións que nos marcaron, como dicía ao principio, que nos marcaron a todos, unevos unha banda, no caso de Bolos Dous, que a que vos marcou o inicio, a que vos marcou o empezar, a que vos marcou, pois seguramente que vos molase tocar en directo. Claro, ahora chega, por exemplo, chega Bruno, pero claro, chega o mismo, porque para ti, Bruno, seguramente tamén, claro, son cancións que, joder, todos tiñamos na casa. E como vos pasa con outros proxectos, o importante máis que o que facedes en riba do escenario é eso que acabas de dicir, familia. O sea, levarse guai e que hai unha unión, hai moitas cousas en común. Sí, A ver, sí. Bruno, Bruno, Nada, dalle. eu, como foi a claro, túa entrada en Collón? claro, é que estabades falando de eso, dos inicios. Eu aí tiña 16 anos, no andaba neses meollos. Pero eu acórdame cando esta xente quería incorporar un segundo evento e me contactaran polo Facebook daquela, creo, e era como, aparte fora, buscamos un saxofonista, somos Collón de Lola, tocamos cancións de versións de Xabarín Club, tal, e eu, rollo, creo que o Facebook non entraba, pero nunca, e a veces quedan aí como en solicitudes e tal, e acórdame de que unha vez, pois desto, que de repente topas a mensaxe e a mensaxe era de facía un mes ou unha cousa así, e foi como, hostia, tío, pero isto é guapísimo. E aí como que os buscara, Me tenías en visto e non me contestabas. Ti non Como sabías é? da súa existencia? Eu non coñecía, non? E a raíz desa mensaxe busquei, vin algún vídeo en YouTube e dixen, hostia, isto mola. E faleilles en plan de, oye, non estaréis buscando aún. Onde foi? Pero como te contactamos? Por que te contactamos? Por Facebook. A min dixeradesme que vos falara de min Víctor Inferno. Que é un chaval de aquí que é colega común e co cual eu teño grabado con outros grupos, algunha maqueta na súa casa e demais, e el foi aí o nexo. E nada, a raíz deso, pois, fun a ensayar, coñecín a todos, sí que eso, me sorprendeu, pois eso, a unión de todos, e outra cousa que me sorprendeu ao final é que ao final son os temas de Xabarín, pero teñen moita esencia de Collón. Non é un copia e pega. Exacto. E a min eso tamén me sorprendeu moito decir, hostia, pero non sei. Por exemplo, Carmiña Bacaloura, a versión Collón é unha experiencia. É que eu digo unha cousa, aquí moitas veces se tocando facía os directos en Twitch, sí que falaba un pouco máis e demais. Eu aquí teñome moitas veces posicionado en contra das bandas de versións, pero ollo, das bandas de versións as que simplemente se suben... No, cuida, isto se cree, verdad que o dixe, as bandas de versións que simplemente se suben ao escenario e copian e pegan o que fai a banda original. Cando hai algo que notas, pois, oye, daslle un toque máis cañeiro, daslle un toque máis propio, eso sí que me mola, porque eu vou aquí a calle San Juan a Coruña a ver moitos domingos ou sábados, xente que coñezo que toca eso, fin de semana, e tocan as cancións míticas, tocan cancións de rock, de pop, de inglés, en castelán e demais. E eu hai xente que non son capaz de poder veros en directo cando tocan en algún bar porque non lle aportan nada. A mí me gusta que haxa unha identidade ou que metas outros instrumentos que non están na canción original, que haxa outro rollo.
quizáis un pouco de recollida de cable nos últimos anos, sí que tiven, eso é verdad. Pero me gusta o que dicides vos de eso, de que lle dades unha identidade e lle dades o voso. A ver, Sí, sí. Bruno sacou varios temas interesantes. Eu quería comentar unha cousa. Collín de Lola, claro, despois dos primeiros concertos, quizáis un ano ou dous, xa non me lembro, con 5 componentes, logo Pupi marchou, tuvo un hiato aí de un ano ou así en Collón, eh, entrou Raúl do Metal a voz, que é un auténtico showman, un tío espectacular, que o queremos mogollón. A ver se colles o teléfono algún día. O tío un puto showman tal, estivemos con el uns bolos, pero Pupi volveu logo. Que logo, se queredes, contamos como foi a volta de Pupi a Collón, que é unha anécdota moi boa. Todo Logo, este divertido. o que iba a decir, que os anos de Collón estes, dos 5 primeiros anos, foron locura total, quero dicir, organización espectacular e o pasábamos guai, pero era todo moi ao tolo. De feito, bueno, tiñamos un tesoreiro ao principio que era Cooper, o guitarrista, que o pouco diñeiro que gañábamos iba cos billetes por aí e decía canto gastaches no desplazamento? 10 euros. Toma, 30. O sea, os 100 euros que gañábamos no bolo, iso íbase, vamos, na mesma nonte. Entre kebabs e cousas así, xa... o que iba, cando entraron Bruno que saltarse bastantes pasos, pero cando entraron Bruno e logo entrou Juan, o guitarrista actual, deron un pouco o tono serio no bo sentido de están tolos, realmente están pirados como a nós, pero, ostras, estaban aí en plan, se sabían todas as cancións, chegaban ao ensayo todo ensayado, cando facíamos alguna gilipollez miraban en plan, bueno, Que pasa? entón, digamos que Bruno e Juan, a xuventude, pois deu aí un empaque ao grupo que Ollo, a por eso xuventude... seguimos a día de hoxe. Probablemente se eles dous non entraran, non estaríamos falando do 15 aniversario. Ollo, Eu a penso eso. xuventude dando seriedade. Cuidado, Sí, sí, sí. Home, que se non as dan eles, que a dá. Non Claro, engadiría que tiñamos un problema engadido que foi bueno, que teño que agradecer a paciencia que tiveron os Collón de Lola comigo, que se trataba de que, claro, eu de pequeno, non sei se te lembras, Adri, non tiña televisión. Esto sí é un pouco de coña, pero certo é que non. Entón, claro, non me sabía los temas del Xabarín. Non os tiña interiorizados como moitos nenos que non eran cantantes nin nada, pero que, ostra, como esa estrofa, tío, a levo cantando toda a vida. Sí, sí, sí. Sí. Por eso ten máis mérito, Entón, claro, aí a seriedade se complicaba cando de repente chegabas ao ensayo un día e te decía Quinti, Pupi, mañana en el siguiente bolo vamos a tocar Non teño diñeiro. E eu, tío, pero si non me vi nunca la letra, tío, da igual. E, bueno, Joder, historias. pero, mira, vou a volver un pouco ao tema incorporación de Bruno e de Raúl dos últimos membros, porque claro, como de difícil era para vos o feito de incorporar? Porque claro, ao mesmo que levades 15 anos, eso ten moito mérito, cando levades, pois eso, xa con moitos anos xuntos, meter xente nova, como de complicado é decidir si esa persona entra definitivamente á banda, non entra... En que vos basachedes máis alá de que tocase ben ou non? Sinceramente, que Pupi me corrixa, pero a xente que entrou en Collón de Lola posteriormente a formación original foi algo moi natural, en plan... que decir, non foi un casting, non probamos a ninguén. O sea, viu Bruno, nos caeu guai, sabía tocar o saxo, e sabimos no primeiro momento que o tío lle decías non sei que, o facía un momento, o sea, encima era bo músico. Quero decir, non estivemos aí debatindo en plan, hostia, le decimos que sí, tal, para nada, o sea, e con Juan, a Juan xa o coñecíamos, de tocar en Solfabirras con Pupi, quero decir, tivemos sorte de que os recambios, digamos, porque ao final
que Quinti, Cooper e Peteiro no seu tempo e Raúl deixaran o grupo, era un drama, porque ao final tiñamos unha unión moi grande, joder, ao final os cambios a veces gustan. Pero en Collón de Lola, rapidamente, coa xente que entrou, joder, apañamos guai. Non foi un proceso lento, ni nada disso, sabes? Cando te moves no mundillo e aparte ves de tocar en bandas nos que tocas o grupos, o sea, nas que tocas cancións propias e demais, sempre tes algún recambio posible, non? E aí entra Juan e entra Edu, que eran, o sea, Juan era amigo meu de toda a vida, Edu colega de Adri tamén de toda a vida, colega meu, e logo a aparición de Bruno, a verdad que foi a hostia, porque foi chegar en Cher, porque sí que a Bruno non o coñecíamos, únicamente tiñamos a referencia que nos dera outro colega, Víctor, e a verdad que foi un fichaje da hostia. Tivemos aí de repente veo un día a tocar e xa estaba dentro o primeiro día. Onde foi Bruno o ensayo? Que eu non sei onde foi o primeiro ensayo contigo. Na túa casa, eu creo. Na túa casa. Ali en Caldelas. Eu, a verdade é que nunca me parara... Estou agora reflexionando como ahora por primeira vez, en plan de como foi a miña incorporación, no sentido de que sí, que ao final eu non coñecía a nadie, sí que foi por medio de Víctor e tal, pero como encaixou todo de ben desde o principio e como para nunca, sabes, pensalo hasta ahora e decir, joder, que guai. Non creo que sea algo tampouco moi común e Claro, que está guai. mola eso, porque ao final sí que é verdade, non? Meter unha persona xa non é que toque ben, non? Porque eu aquí sempre defendo cando hai, pues, incluso cando se está formando unha banda, eu defendo e creo que seguramente estés comigo neste pensamento que non importa moito ás veces que sexa un virtuoso tocando, senón que a hora de nos ensaios, a hora de viaxar a un sitio, a hora de montar, tocar, desmontar, dicir, pois este bolo foi unha mierda e apoias entre todos, ou o que sexa, que importa máis toda esa faceta externa ao que é a música, que non o feito de que eso, de que chegue e digas, guau, que toca da hostia, e depois é un gilipollas. É encaixar uns cos outros en todos os planos, en todos os niveis. Que, de feito, joder, macho, Edu vai me matar. O sea, levo tocando con Edu 15 anos en todos os meus grupos, baixo batería aí, morrendo os dous, e non o nombrei cando dixemos cando cambio con Bruno e Juan, hai que joderse. Disculpa, Edu é un puto animal do baixo, meteuse no grupo e tamén non é xoven como Bruno e Juan, pero deu tamén seriedade a hora de ser un tío que se sabe todos os temas guai, que nunca falla, e aparte que, vamos, é un tío genial. Entón, que pasou tanta xente xa por Collón e que somos 8 ou 9, non? Sí, é normal que algún se che quede aí de repente olvidado un segundo. Vamos a deixar unha mensaxe. Se alguén está vendo isto e non é nombrado, non vos preocupedes. Botádeme a culpa a min porque editei, vamos a decir que editei e que cortei esa parte, xa está. De feito, mentín un pouco cando o único momento que tivemos problemas para topar alguén foi cando Pupi tivo que irse. Todavía non chegara Raúl do Metal. Fixemos 3 probas a cantantes. Bueno, 3 probas. Probaba él, nós non probamos nada. Foron en San Lázaro, os locais públicos de Santiago, que ensaiábamos Collón de Lola todos os xoves de 10 a 12 da noite. Durante moitos anos, uns locais bastante terribles. Viu un colega noso que cantaba en plan core a tope, que xa dixemos, va, tío, mellor non vai isto para adelante. Viu un tío que dixo que lle encantou e que iba a volver e que chamaba a semana que ven, pasaron 15 anos. Todavía estás esperando pola chamada, non? Sí. Mandámoslle un saludo. Sí, sabíamos o pseudónimo no Facebook, buscábamos a veces cando estábamos de borrachera ou así, en plan para dicir, en plan, temos cantante, tal, mira, ja. Pero non me lembro. E logo, o terceiro non me acordo, pero probamos a 3 personas, ata que vi o Raúl do Metal, que era amigo de Quinti, do baixista, e de Cooper, que estudiaba magisterio musical con eles. E nada, Raúl é un crack tamén. E logo, cando xuntamos os dous cantantes, digamos que foi tamén un plus nos concertos. Facían unha parella increíble, Pupi e Raúl, porque ademais un é super alto e outro é como a todos os de Collón, baixiños. Complementáronse guai, porque Raúl tiña un tono máis agudo e tamén facía guturais e tal, e Pupi era máis
o tono de buses animados aí do Xabarín, joder, molaba mogollón esa formación. Sempre estábamos co rollo de, hostia, temos solo un trompeta, peteiro, queremos un saxo. Eso costounos tamén conseguir xente. De feito, bueno, ao final conseguimos a Bruno. Se queres, Bruno, conto como é o día que, bueno, como te amañamos aí con peteiro. Se me permites, Daniel, vou contar unha No, cousiña. esto mira, perdón un momento antes de que contes, que non vos lo dixen antes de empezar. Vos falade todo o que queirades, sen que teña que preguntar eu, que canto máis faledes vos, menos falo eu, máis me facedes o programa e eu encantado da vida. O sea que, adiante, por suposto. Vale, Pupi e Bruno que me interrumpan cando queiran, que xa me coñecen e me caliento. Entón, nada, o tema é que o noso trompetista original, Peteiro, que agora volve estar de novo no grupo, bueno, é un tío moi ocupado a niveles, bueno, a nivel musical é unha locura, porque, bueno, toca nos festicultores, tocaba en Sacha, toca na Big Band, na banda, na charanga, todo eso todos os fines de semana. E aparte con Collón de Lola. Entón, claro, el sempre se aferrou aí a banda ata o último momento porque non quería deixalo, pero un momento que tivo que tal. Pero claro, estábamos nunha refundación de Collón, destas que facemos periódicamente, con a mesma xente sempre, pero bueno. E dicemos a Bruno, bueno, vas a entrar no grupo, vas a ter a Peteiro, vais a estar dos ventos, tal. Entón, temos un concerto en Antros Pinos, no sei onde. Entón, Bruno dixo, vale, señal, tal. Se non me lembro mal, quedamos para ensayar, ensayaron os dous, todo iba ben, pero Peteiro fixo un típico cementerio que era, llamamos cementerio a de repente non poder ir ao bolo imposible por circunstancias vitais. Que nunca había pasado, pero estaba aí e tal. E claro, Bruno, seu primeiro bolo, se subiu ao escenario de Antros Pinos sen o seu compañeiro que sabía ben os temas, iba a apoiar en todo, durante todo o bolo, subiu de valiente, con o seu saxo simplemente sen Peteiro. Entón, claro, en Collón de Lola soimos hacer bastante este tipo de cosas. Agora xa non, xa somos un grupo estabilizado, maduro, tal, pero hasta ese punto era de locura, en plan, ven un tío novo a tocar o seu primeiro concerto, ademais, en Antros Pinos, que é un sitio guai, con peña, tal, pero non se veíamos sobradamente preparado. A Bruno e dixemos a Peteiro, va, tío, se alías non pasa nada, que este tío está... Xa, temos a figura nova, xa está, a ver, é unha persona mía como toca, non hai fallo. Claro. Ainda ten... Non sei se foi así, Bruno, pero... Di, Bruno, di. Ainda ten máis traca o asunto, o sea, a versión de Adri ainda é live. Porque, eso, eu fun a ese primeiro ensayo e con Peteiro organizamos todo máis ou menos, en plan de, mira, pois aquí, bueno, mítico, entre eventos, pois que vai facer cada un e tal e cual. Sí que houve algún ensayo máis, pero Peteiro non puidera vir. Pero, bueno, eu tiña todas as indicacións e tal, e a mí me dixeran eso, en plan, bueno, pois a idea é eso, que no futuro, pois ela a veces non pode vir, pero ese verán creo que tiñamos, ou estaban cerrados daquela como 3 ou 4 conciertos, unha cousa así, e é como, pa estes vai estar, que pa este está todo controlado, e despois xa, pois que haxa esa posibilidade, se a veces ven el, a veces vestí, ou o que sea. Pois eso, pois ao final cheguei ali, non apareceu, e desde ese primeiro ensayo volvino ver algunha xuntanza, algunha churrascada, algunha cousa así, pero eu non me subín a un escenario con Peteiro hasta 2023. O sea, hai 2 anos. O que iba a ser dous ventos, iba a ser estar con él, tal, foi ti solo e a tomar polo cu. Hasta hai 2 anos. E isto foi aí, eu entrei, estábamos facendo outro día rememorando, foi fai 9 anos que entrei eu, en 2016, unha cousa así. Pero, o sea, vamos, o sea... A ver, xa despois sí que xa Peteiro durante unha etapa estuvo fora de todo. Foi ese ano que en principio iba a estar e ao final non estuvo. Pero sí, hai 2 anos foi a primeira vez que tocamos 2 ventos con Collón de Lola, foi un momento moi emotivo. O sea, ti entraches e xa te mentiron a cara, te dixeron vas a estar acompañado e ni de coña. Era unha prova, era unha prova para facer, a ver se podía entrar ou non, sabes? Eso está clarísimo que estaba todo montado, tío. Non sei aí callado. Non sei se este é o momento, tíos, de... Porque isto
creo que é un pouco a clásica encerrona de Collón de Lola. En realidad, claro, sempre tuvimos un xeito de salir pa diante como fora. E, bueno, eu lembrome de Adri, corríxeme si me dejo algo atrás. ¿Qué me vas a contar? Voy a estar atento porque voy a ver si Claro, te meto o mal. sea, bueno, como comentaba Adri, eu estive en unha temporada fora do grupo e entrou Raúl e, bueno, se deron unos cuantos conciertos, tal, eu estaba bastante, bueno, estaba desentendido un pouco, seguía en contacto cos meus amigos, que eran eles, pero, bueno, un buen día me recibo unha chamada de... Eu estaba na biblioteca estudiando, eu non sei pa que, bueno, e me chama o Peteiro e me dice, para empezar, a chamada de Peteiro xa me di, que raro, ese Peteiro chamándome, pa que? Bueno, me chama e me di, Pupi, que... Joder, tenemos un concierto aí el sábado, tío. Vente a tocar aí a Guarda porque tenemos aí problemas con Raúl, no sabemos si puede venir o no. Redondela, ¿eh? Redondela, arrastro rock, ¿eh? No, pero sí, en el arrastro, es verdad, sí, no arrastro, sí. Y entonces quedamos el viernes, ensayamos tranquilamente, rememora esos temas en problema, es todo facilísimo, todo va, iría sobre rodas, y luego alegremente ímonos todos a tocar o arrastro rock xa cos temas mallaos. Moi ben. Eu fun a Tui, onde, bueno, tiñamos a base naquel momento para quedar para ensayar, e non sei moi ben como me engañaron para ir hasta a Guarda e resulta que na Guarda o que había era un concerto, xa non era un ensayo. Con tal que xa eu non mirara nada, de repente ali o que había que facer era tocar, non había que ensayar, e entonces, bueno, eu non sei se levaba un ano fora do grupo, non sei canto tempo levaba sin ensayar, bueno, unha locura. E logo, para máis, digamos, poñerle máis chicha á historia, o día seguinte tiña concerto con Raúl, que era o cantante co cal eu nunca nin coñecía. De feito, a Raúl coñecino no propio... Presentámonos ali, oye, tío, vamos a tocar juntos, ¿no? Pues venga, vamos a tocar. Non sabemos como vamos a organizarnos, pero a Pero mítica... de mirarse, cantas ti, canto eu... Sí, sí. Nos molaba moito Defcon 2 naquel momento, entón... E como saliron esos concertos? Como os puntuaríades vos? Brutales. Eu quería que dixetes, Pupi. Brutales. O arrastro rock molou moito. Foi brutal. Eu quería puntualizar así un pouco de datos da historia de Pupi comentar un pouco o contexto tamén. Porque ten un contexto, non somos xente que decidimos, hostia, a Pupi llevamos a liar. Que pasou? Habíamos quedado para ensayar con Pupi o venres, como ben dixo, e o sábado tocar no Arrastro Rock sería o primeiro concerto con 2 cantantes. Estábamos os xoves, despois do ensayo en San Lázaro, fomos ao Burger King ou ao McDonald's ou así a comer comida sana pola noite, de repente me chama un número descoñecido, isto é os xoves, o collo, e me di que é un tal, non lembro se era Leonardo ou Breogán de Lisca, que era o batería do grupo Lisca daquelas, que todavía non eran moi coñecidos como ahora e tal. Me dice, que tal, Adri? Son tal, mañá te levo a batería como dixemos, tal. Quedamos ali as 2 e non sei que, perdona, tal, que non sei do que me estás falando. Non, sí, o concerto que temos aí en Goián, que non era en Guarda, era en Goián, Goián, é verdade. ali onde estaba o cura exorcista, que dormimos ali nun albergue dun único cura exorcista xunto con un de Ourense que hai en Galicia. Hostia. Pois o rollo é que resulta que un festival nos había contactado facía meses, en plan, estades disponibles para esta data? E dicemos, sí, condicións son estas, tal, xa nos decides. E quedou aí, non nos contestaron nunca máis, pero eles, como lle dixemos que sí, que estábamos disponibles, asumiron que era un festival pequeno, unha festa dun pobo e tal, non sei que, non sei como estaba organizado, pero contaban con Collón de Lola e nós non sabíamos nada. Me enterei polo batería de Lisca porque iban a tocar ali 24 horas antes.
E do concerto. ainda menos mal. Entón, claro, dixemos, hostia, que cojones facemos agora? Haberá que chamar a Pupi e liar, ya sabes, que en vez de ensayar, ensayo o concerto. Sí. O concerto con Pupi, ese concerto que se lembras, Pupi, estaban Lisca, 4 señores e señoras maiores sentados nun fondo. Era un escenario enorme e non había nin Dios no concerto. Entón, bueno, nese Foi sentido un saímos ensayo da hostia. porque, bueno, pero, a ver, Pupi levaba os temas dentro, o fixo guai. E logo, claro, o que non lembro ben foi como conseguimos que te meteras no coche para ir a Goián, a tocar. Porque, como te convencimos diso, tío? Non me acorda, tío, porque eu era moi inocente daqueles, moi ingenuo. Entón, en cualquier momento me engañaban e de repente aparecía allí. Faríalles como no equipo A de unha pastillita para dormir e de repente desperta e dicir, hostia, xa estás aquí, Sí, xa é o que hai. eu para esas cousas son un pouco a miña barracus. Sí. De todas maneiras, eu sí que me molaba falar un momentiño destes, falando destes dos cantantes, tal, que un pouco o Arrastro Rock teño unha lembranza guapísima do concerto, a xente moloulle mogollón, ademais foi un arrastro que, non sei se coñeces ese festival, xa non existe, Non o tiña controlado. estaba moi guai porque levaba de todo, e o facía gradual, a caña iba subindo, entón empezaban con un grupo de jazz, logo blues, logo un de pop, a nos meteron no atardecer aí entre o empezar a caña tal, e logo acabaron con Mutant Squad e Display of Power, que son de Coruña, os de versións de Pantera, creo, sí. Entón era un festival moi guai, a xente desmolou moito, nos o pasamos genial e vimos o potencial de ter dous cantantes. Digamos que esa foi un pouco, con permiso de Bruno, Edu e Juan, foi a formación clásica de Collón, cos dous cantantes, con Raúl e Pupi, Cooper a guitarra, Quinti o baixo, Peteiro a trompeta e eu coa batería. Aí tivemos bolos moi guapos, a verdade é que estaba repasando un pouco antes de falar con vos, joder, tivemos, por exemplo, eu lembro un Pupi que tamén foi o rollo de, bueno, parece que levamos peña en Santiago, porque ao final estudiábamos en Santiago, os concertos os facíamos moitos en Santiago e tal, nos tiramos a piscina un día, alquilando a Sala Radio, que xa non existe, creo, en Santiago, Sala La Radio, que é aí cerca de Historia. Diría que xa non. Non sei se... alquilamos tal, vendimos 150 entradas, ou así, que nos flipamos, sabes? Era en plan... e foi un concerto, non sei se o lembras, tío, que estaba petadísimo de xente, e logo intentamos repetir a xogada, e saímos fatal, e tocamos na radio e non había nin Dios. Ese bolo lembro guai, e logo, joder, tivemos aí un par de concertos moi guapos, que foi cando teloneamos a Heredeiros, que foi en Pontedeume, no ano 2014 ou algo así. Eso tivo que ser guapísimo, Eso estivo moi guai porque foi un concerto cando voltaran Heredeiros e tal, que estaban tocando bastante, e foi nunha sala guapísima, que é a Sala Coliseo de Pontedeume, eu nunca volvín a esa sala, de tipo Capitol, con anfiteatro, moi guapa, e claro, foi un concerto que creo que o foro era de 700 personas, a sala, algo así, claro, foi un bolo moi guapo por abrir xusto antes de Heredeiros, de feito, aí temos unha anécdota que, joder, a ver, non foi culpa de Heredeiros, ni moito menos, Heredeiros son uns cracks, tocamos con eles moitas veces, nos trataron sempre genial, foi máis a xestión do bolo por parte da sala e tal, que resulta que, claro, nos tocábamos antes deles, pero non utilizábamos o seu backline, entón tocábamos coa nosa batería, os nosos amplis, no escenario, e todo de Heredeiros estaba montado, non? Entón, rematamos o concerto, unha adrenalina da hostia aí, guau, tío, tal, isto é la hostia, a peña encantada, non sei que, e de repente nos aparecieron uns de seguridade e nos dixeron, literalmente, recordo, tires do grupo? Hostia, sí, son do grupo, tal. Pois date vidita. Eso foi o primeiro que recibimos. Entón, claro, o plan, que non nos había contado a organización, era sacar todo o noso backline, literalmente, dende o escenario a fora da sala, por enriba das 700 persoas totalmente descontroladas por ver a Heredeiros, despois de ver a Collón de Lola e flipalo, estar aí arriba, pois foi un dos momentos máis surrealistas e jodidos a vez que vivín nun escenario, porque gustaríame ter grabado ese momento para ver a miña cara dos meus compañeiros e como xestionamos física
e mentalmente esa situación. Porque te estás imaginando o rollo, non? Hostia, é que, o sea, pero en que momento parece unha boa idea, xa non que non os huberades vos, que vos veña de seguridade, pero en que momento parece unha boa idea acabar un concerto que vai empezar outro e aparte nun momento que a xente quería ver Heredeiros, que podría ser ahora perfectamente, a xente tola con ganas de sacar todo por riba, o sea, en que momento eso pode ser unha idea óptima? Eu creo que a organización, eso, pues, como moitos concertos de collón, tocábamos en sitios con tratos raros sabes, en plan, nos valía todo, daquelas nos valía todo. Era tocar con Heredeiros, que, joder, a tocar con Heredeiros, perfecto, vamos, da igual, as condicións, da igual todo. Entón, claro, foi así, pero lembro que había peña de seguridade que creo que era de Heredeiros, que nos axudou, sabes, en plan, entre 3 persoas levando os amplis por enriba da peña e a peña portouse guai tamén, porque flipaba, en plan, hostia, Que está esta pasando pobre aquí, xente, claro? Eu creo os heredeiros dicindo, pero, hostia, pero que dixen aquí as cousas, non sei que, sabes, pero era cousa do... Pero lembro isto que foi totalmente surrealista, non sei se te lembras, Pupi, da situación. eu lembrome perfectamente da cara da peña que tiña debaixo do escenario cando quería mover a pantalla de guitarra un 412, o sea, un bicho de pantalla e decir, tengo que bajar por aquí o te apartas o te aplasto. Entonces, bueno, foi bastante heavy esa historia, a verdad que Claro, foi bastante graciosa. é que un pouco E logo... Sí, di. No, dale, que eu xa sabes que Sí, estou aquí. no, digo que un pouco que dicías que ao final non, cando empezas un proxecto, estás nos primeiros anos, che coincide aparte que faz cancións que teñen que ver, pues, neste caso cos heredeiros, que un pouco estas cousas, que claro, aceptas ir a festivales, aceptas condicións económicas, aceptas condicións do escenario, aceptas condicións de calquera cousa, porque claro, te pilla cas ganas de tocar, te pilla cas ganas de que mola e non te paras a pensar cousas que igual agora vos din isto e cambia por completo a vosa decisión ou como afrontarlo o que pasa. Mm. No? Sí. A ver, pues me arranco eu. Sí, o sea, en aquel momento sí que es verdad que, claro, te apuntas a un bombardeo, ¿no? Y luego sí que cando, bueno, a medida que pasa o tempo, xa como que vas escollendo un pouquiño, pois, hombre, o sea, ir a tocar a certos sitios pois é unha locura e como que te mides un pouco máis, pero daquela, pois, nos apuntamos a todo. Entón, bueno, Tocar con de heredeiros, aí... claro, tocar con heredeiros, Collón de Lola era algo impensable no primeiro concerto, por exemplo, que dimos en Santiago, no TNT. Eso, volvendo ao principio, sabes? Entón, era tocar con eles, o sea, non nun festival coincidir, senón estar non na mellor maneira, pero bueno, eu, sen ser ningún flipado de profesional nin nada, porque non somos profesionales, agora mesmo eso non o faría. Se me din agora mesmo que teño que sacar o meu equipo por enriba do público, non o faría directamente. O sea, me sentaría ali a facer unha prenda pacífica, sabes? Non ten que ver ser non ten que ver ser profesional no sentido de que te gañes a vida con isto, non ten que ver que sexas un bo músico ou un mal músico. Ao final, eu creo que son cousas que todos en algún ámbito da vida pois aceptas cousas ao principio porque che fai ilusión, porque ademais depois daste conta que coño, que ten valor o que facedes. Sexan versións, sexa música propia, vos subides a un escenario e facedes algo que hai xente que vai a ver. Máis xente, menos xente. Entón ten valor e hai os mínimos se teñen que cumplir. Lóxicamente, está claro, se falamos de cachés e cousas, pois non vas a pedir o mismo caché que vai pedir heredeiros. Lóxicamente, neso creo que todos estamos tamén de acordo, pero hai os mínimos que daste conta que teñen que cumplirse. O sea, eso creo que está moi claro. Pero xa non tanto de diñeiro ou de caché, senón, joder, a logística, claro, trato de condicións, porque non ten sentido, vamos, unha vida vin que acabe un concerto e que haxa que sacar as cousas por riba do público, que co risco que é. A única vez que o vin na miña vida, non o volvín a ver. É menos mal que foi a única. Pois sí, a verdade que sí.
Pero bueno, e tamén nesa época, falando de tocar con xente que é importante para nós, creo que un dos eventos máis míticos de Collón foi cando tocamos no Revenidas 2014, que para nós foi unha puta pasada porque era o ano do Bravú, se non lembro mal, o aniversario, non sei que ano era. Entón, claro, de repente nos chamaron Revenidas, vamos, nos encantados, e nos meteron nun día do festival que estaban Heredeiros, Rastreros, non sei se o Caimán do Río Tea, estaba tamén Ultracans, os Diplomáticos, quero dicir, todos eses grupos que nos flipan e que tocamos as súas cancións, que eso sí que era un pouco, sabes? Pero que nos meteron aí, que nos chamaran de Revenidas para meternos nesa celebración tan guai, a nós, primeiro, nos sorprendeu un mogollón. Porque, bueno, sí que estábamos empezando a tocar máis en festis un pouco máis guais e tal, pero sempre dende a locura. Joder, cando nos dixeron molonos moito. E creo que a organización se equivocou, porque se ves o cartaz, saímos cun nome enorme. Collón de Lola sale casi máis grande que Heredeiros e que os demais. O sea, que Diplomáticos, Ultracans e tal, salimos moito máis grandes. Creo que se equivocaron na imprenta. Estuve no a cartel do día, que teño aquí que me pasou Bruno aí un pouco de info e demais. Joder, diplomáticos, Heredeiros da Cruz, Collón de Lona, Rastreros, o sea... Era un cartelazo. Cuidado, Era un cartelazo. que é tremendo eso, Sí, A sí, mí outro día tamén estaban Terbutalina, Nao, Familia Camaño, estou vendo tamén aquí das Rías, Livao de Marrao, o sea, foi un cartel moi chulo. No, o sea, tremendos nomes, A nós nos facía esta ilusión tocar o día que tocaban todos os do Xabarín, evidentemente. Claro. Foi para nós a hostia. De feito, o que che comentaba, se tes aí a info, creo que te mandamos tamén o cartaz global. Ao principio nos puxeron o Collón de Lola. O Collón de Lola. Eu lles dixen a organización que éramos Collón de Lola, non o Collón. Entón creo que de aí viu o rollo que quitaron a O, tiveron que anchear as letras ou algo así. Sí, porque E por eso estamos enormes, tío. sí que E para o nome nada escrito somos que está o último. fatal. O nome escrito está fatalísimo, a verdade, o sea, como queda visualmente. Sí, sí, eran outros tempos. E tocamos xusto, se non me lembro mal, Pupi, xusto despois de Heredeiros, neste caso. En vez de antes, tocaron Heredeiros, e xusto rematar, tocábamos no escenario de enfrente. Foi unha sensación da hostia, porque nunca comezábamos con esta canción, pero nos Revenidas se nos ocorreu, como tocábamos ás 3 da mañá, porque tocamos ás 3 da mañá, e Rastreros tocaban ás 4:30 da mañá, creo. Eran outros tempos tamén, agora xa non hai concertos a esas horas nos festivais. Pois o rollo é que, claro, terminaron Heredeiros, nos estábamos enfrente, empezamos con Vai sendo hora de ir para casa. Entón, fixemos as notas de Vai sendo hora, tal, e a peña deu súa volta, empezou a ir manada, tío, cando comezamos coa tralla foi a hostia, non sei cantas persoas había, todavía non era o Revenidas que hoxe, evidentemente, pero había moita xente, e foi un dos momentos máis guapos que tivemos a formación clásica, digamos, a verdad que foi a hostia. Eu o recuerdo moi guai, non sei, Pupi, como o lembra, pero... Eu o lembro como un dos mellores concertos nos que toquei, se non foi o mellor, e de todas estas coincidencias, que a verdad que foi, digamos, converxeu a tope no Revenidas, todas estas coincidencias con estes grupos do rock bravo daquel momento, dos 90, a min sempre me flipou e me molou mogollón o bo rollo que tivemos cos grupos. O sea, temos cuadrado con Rastreros, con Diplomáticos, con Heredeiros, e en ningún momento me sentín de decir bueno, es que os estáis apropiando dos nosos temas ou tal, todo o contrario, o sea, cunha colaboración da hostia pola súa parte e tamén sendo conscientes que, a ver, tamén nos temos, é verdad que nos nutrimos tamén de moitas outras cousas, non só desas versións, deses grupos, pero bueno, que forman parte da traca grande dos Collón de Lola, ¿no? E sempre tuvimos un rollo de puta Sí, madre. porque eso sí que pode ser, oye, que eu me imagino que era músico a nivel Galicia, España, Europa ou o que sexa, que ao final
que fagan as túas cancións pode molar, pero ao mesmo tempo se hai alguén con ego, porque pode haber alguén con ego que diga, joder, eu fixen este tema, costoume gravalo, non sei que, e estes fillos de puta están tocando esta a miña canción, gañando cartos a costa do que eu fixen no seu momento, porque sí que podría pasar eso, o sea, pode Eu, ser unha tontería, pero podría pasar. a verdad que, evidentemente, tendo un grupo de versións durante 15 anos, é algo que falas estamos falando sempre do tema, e bromeando, ou máis en serio, de moitos deses temas, de como se tomará a xente que son as súas cancións, ou a TVG, ou tal. No segundo concerto desta xira de 15 aniversario, fomos a Sada a tocar nun evento que era como o Disneylandia do Xabarín Clube, que organizou unha xente que se chama De Vuelta Vintage, con Pablo a cabeza, que a verdad que é unha asociación de obxetos vintage dos 90, dos 80, cultura pop e tal, e fixeron un evento espectacular, onde levaron a charlas dos dobradores de Son Goku, das bolas máxicas, foron Tonito del Poi, Calmando Riotea e máis músicos a falar, durou 4 días. Bueno, o que me din de conta un pouco, ali coincidimos co director do Xabarín actual, e tivemos a sorte tamén de que o creador do Xabarín nos presentara, o creador do Xabarín original nos presentara no concerto. E falando con eles, o que percibín un pouco sobre este tema que dicides, e dos músicos, é que o legado do Xabarín foi tan abandonado polas institucións, pola TVG, tal e cual, claro, nós, de maneira underground, sempre estivemos mantendo vivo ese legado, sempre falábamos de que, hostia, como non hai outro grupo como a nós que esta música que mola tanto faga este tipo de versións. Sí que hai grupos que tocan cancións do Xabarín, pero que sea exclusivamente, que fagan de series, que tamén lle metan movidas propias e tal. Entón, o que percibimos é que a TVG, o Xabarín, o que está no Xabarín agora, os grupos desa época, lles mola que haya xente que siga mantendo vivo ese rollo, aínda que sexa a costa de tocar as súas cancións, sabes? Eso é o que percibo eu. Sí, porque Igual estou totalmente equivocado, pero é o que porque percibín. no, pero non é unha tontería porque para eles, imagino, ao final, joder, nós, a xente máis xoven ou a xente calquera, non eres consciente, o sea, somos conscientes do que significou o Xabarín, somos conscientes do que significou esa época, moito se fala, non, de que oxalá se volvese a ter o Xabarín como antes, que houvese esa movida de como recorrían tamén cos autobuses que iban recorrendo festas durante o verán e había todas estas cousas que había shows e demais. Claro, para eles sí que eu imagino que realmente no fondo ou a flor de pel que haxa unha banda, como diste, que levais moitos anos mantendo a esencia, mantendo a enerxía daquela viva. Coño, eu se fago algo que ten unha relevancia como eso e 15 anos despois ou moitos anos despois vexo que hai unha banda que está mantendo vivo todo o espírito desa época, eu sí que sentiría orgullo. Eu creo que sí que me daría orgullo decir, joder, mira, algo fixemos ben para que ahora unha banda siga tocando esas cancións. Sí, e é que aparte eu algo tamén que me chocou cando entrei, ou, bueno, en todos os conciertos o ves, ¿no? Que igual hai xente que igual non coñece o grupo, pero, bueno, ve versións de Xabarín Club e vai, e que, non sei, o sea, a xente ao final pasa o moi guai porque revive momentos, revive cancións, e tamén eso, co toque diferenciador ou de facer nosos os temas e demais, pero é que os conciertos de collón a xente viveos moito porque ao final eso, hai moitos feelings da infancia, son temazos ao final que por dunha forma ou doutra están sempre moi presentes, de feito eso, non hai un grupo que faga eso, pero hai moitísimos grupos que tocan algún tema, sin ser deles, digo incluso, os que son deles, obviamente, pois tamén. E é algo increíble, e algo que me sorprendeu, porque eso, eu cando entrei no grupo non os coñecía a eles, vin e molaba o rollo, pero claro, tamén vin que tocaran en conciertos, eso, Revenidas, non sei que, pero que despois, eso, xa mismo ese primeiro ano, ir a un Antros Pinos, ir a festis guapos, a conciertos en sala que organizas a veces cando tal, e ves como a xente ven e o disfruta, e eso é a hostia, porque une moito, non sei.
é unha sensación É moi que a guai. nostalgia está en nós. Eu veño de ver bueno, as topas xa moitas veces no último ano, que fun a sus concertos especiais, os vin fai uns días, vin a Amaral, por exemplo, tamén. Eu dame conta, o KCO tal, que tamén está de gira aniversario, e eu dame conta neses concertos, cando veñen bandas que levan moitos anos tocando, non? Que, pues, como puido pasar, por exemplo, con Green Day o ano pasado no Son do Camiño e demais, que como que claro, a época actual a vivimos todos moi ben, hai grupos agora que salen, que os disfrutamos todos, pero claro, todos crecemos. Rememorar pois a época infantil do Xabarín, rememorar bandas como Amaral ou Estopa que con 25 anos pois a todos nos gustaron ou temos lembranzas que as súas cancións. Poder vivir, poder voltar a esas épocas que agora todo, joder, agora a calquera de nos os 4 nos din, coño, volveríades outra vez a ter 5 anos, 10 anos e vivir todo aquelo, pois moito, seguramente diríamos, pois oxalá poder durante un mes ou durante unha semana poder rememorar eso. Claro, vides vos, cante esas cancións, como non o vas a gozar? O vas a gozar porque lembras todo, chegar do colexio co teu bocadillo de nocilla ou esperar a ver se salía a túa foto polo teu cumpleanos se te vías ali ou vías a un colega. Ostras, son moitas cousas, Sí, nos vivimos un pouco no pasado nese sentido. Personalmente, eu consumo moita música dos 90 para baixo, sabes? Que me mola todo tipo de música tal, pero eu estou un pouco anclado, sempre intento buscar grupos dos 90, dos 80, dos 70 que non coñezo. E co Xabarín creo que todos temos unha conexión de que forma parte de nós. O sea, eu estou... A miña personalidade, o Xabarín foi importante a hora de construíla. Joder, é unha pena, tío, que de verdad, que era un programa cun... O sea, o tema da música, os músicos, os grupos que había aí, sí. nos grazas a estar neste grupo, buceamos en todos os grupos que non son Siniestro, nin Aerolíneas Federales, nin Heredeiros, nin Os Rastreros, que son máis coñecidos. Descubrimos uns grupazos durante toda esta época. De feito, sempre tocamos temas que, bueno, que non son tan coñecidos. Evidentemente tocamos moitos míticos que tes que tocar, pero sempre metemos algún que é algo pouco coñecido. E cando decimos grupos como Coros e Danzas, como Bochechiñas, grupos que son unha puta fricada que había nos 90 en Galicia e quedaron aí no olvido e que gracias ao Xabarín pois os coñecimos, sabes? E tamén outra cousa que a título personal que me mola, porque ao final somos un grupo de versións e a xente o 90% vai a ver as cancións do Xabarín. Pero a min me mola tamén cando hai peña, colegas nosos que lle gusta a música ou xente que ven a vernos por primeira vez, que nos dice, joder, sois versións do Xabarín, pero sabes? Pero, hostia, este tema que lle metiches aquí non é do Xabarín, metiches un... Sabes? O, hostia, a versión de Carmiña Bacaloura, isto, 90% non é a canción, tal. Creo que tamén hai xente que nos vai a ver que valora iso, que non solamente fagamos as cancións do Xabarín, senón que lle metamos toque propio, sabes? Eso, para min, é para estar orgulloso de todos. Para min é clave tamén. Para min eso que diste é clave. É super importante. Sí, sí. E tamén engadir que con respecto ao que significou o Xabarín, que todavía non se tocou ou non se nombrou de momento, pero por aí iban os tiros por onde iba ahora Adri, que, o sea, o feito de ter nun programa infantil unha serie de grupos de rock que tiñan unha serie de cancións con esas letras que podes decir subversivas ou incitando a rebelión ou tal, que estaban enfocadas para o público infantil. O sea, eso hoxe en día, tal e como está a cousa, a mí me parece impensable. O sea, chantado no pupitre, cos ollos na pizarra, pensando nas todas cousas e poñendo boa cara. Bueno, frases de letras que ahora mismo metelas nun programa infantil a mí me parece imposible. E que eu, tanto como moitos outros, tanto como Bruno, como Adri, como a ti, creo que pensamos dun xeito e temos, digamos, unha valoración do mundo en parte gracias a, bueno, as letras do Xabarín Club. Entón, bueno, eso para min foi algo tamén que me marcou moito. É que, joder, ahora que estamos
vivindo un momento que na música aquí en Galicia e en galego é un momento moi bo, que se fala moito se é o mellor momento ou non da historia da nosa música. Eu penso e digo, ostras, se houvese a posibilidade de ter un programa que aglutinase que moitas das bandas que están comezando ou que están a un nivel alto puidesen facer unha canción específica como se facían antes e oxala que con ese enfoque como se facía antes, sen dúbida sí que estaríamos vivindo un mellor momento da música e da nosa cultura. Eu creo que sí que sería o que nos faría falta o última peza para poder dicir que estamos no mellor momento e que se vivise un boom completo da música da nosa terra sería a existencia dun Xabarín Club agora mismo, con esa forma. Vaya turra lle dimos o director do Xabarín actual outro día en Sada, en plan, se queres un grupo para facer cancións propias novas para o Xabarín, xa sabes onde estamos, e tío, en plan, bueno, estuvo guai o concerto, xa os chamarei e tal. Vale, sí, chaval, venga, recoger por encima del público, por favor. Eu penso que é necesario que o Xabarín o que dis ti, hai moitísimos grupos de moitos estilos en Galicia de cancións propias agora a tope, rock infantil, hai mogollón, Hai en moitas bandas galego. infantiles agora, ademais, o sea, que meten que meten tralla. Sí. Foi un tema bastante recurrente no evento este guapísimo no que estuvemos en Sada e claro, que pasa que agora é complicado, si vas deixando morrer o rollo agora, por moito que queiran retomar, ojalá se poida e ojalá entre todos volva isto, pero... Unha cousa que me molou e que comentábamos todos, que teñamos a mesma sensación destes concertos, destes 3 primeiros que dimos da xira mundial por Galicia de 5 concertos, que bueno, espero que se entenda o rollo. O tema é que tocamos no Miúdo Fest en Mos, no evento este de Sada tamén, en ambos había moitísimos nenos e nenas, moitísimos. O Miúdo Fest é específico para a rapazada, pero claro, tanto aí como sobre todo en Sada, hostias, os rapaces de Sada, os nenos e nenas estaban moi adoctrinados igual polos seus pais, nais co Xabarín, pero hostia, fixeron solos o concerto, macho. O sea, nos fixeron o concerto. A Pupi lle deu pé para subilos, bailar con eles, sabían todas as cancións. Quero decir, que hai canteira aí de rapaces que queren rock and roll en galego, sabes? Hostia, nos 2 concertos esos estivo moi guai. Porque normalmente tocamos para xente de 40 anos, sabes? Xa como a nos 35, 40, 50, que xa empezan a ter fillos ou tal, a cousa se acaba. Entón temos que renovar aí esa carteira. Joder, penso que hai un momento xunto coa música e coa rapazada que hai aí a tope co rock que, joder, que molaba que intentaran facer algo, a verdade. Foi bonito o rollo ese de ver aos nenos e aos pais disfrutando xuntos, que aparte hubo unha persona no da Rebullón que nos falou en plan de gracias porque puden disfrutar co meu fillo do primeiro concierto que disfrutamos a tope os dous. É que dentro desa nostalgia, agora que estás falando da criatura, das crianzas aí e demais, claro, me imagino esos pais que é moi bonito volver a sentir as cancións que ti tiñas de pequeno, poder sentiras co teu fillo, ca túa filla, ostras, sí que ten que ter un punto moito máis emotivo todavía, o sea, sí que, joder. Eso sí que non o pensábamos, cando comezamos aí en Santiago. Dentro de 15 anos vamos a emocionar a un pai, a un fillo aí, tal. Eso sí que non o pensábamos, Comentaxe que estas 3 datas que de primeiras desta xira mundial que é unha xira mundial, hai que dicilo con todas as letras, e decir agora en setembro ao Rock in Rián que, ostras, boicot daqui da Ría, acompaña Algazarra, Festicultores, Nadi González, Jaipao, cuidadito, vaya cartel onde estás, que falábamos do Revenidas do 2014, pero telita o cartel onde ides estar en setembro, É que Rianxo é a segunda casa de Collón de Lola, é dicir, se Collón de Lola sigue vivo, aparte de pola entrada de Bruno, Juan e Edu, é por Rianxo en xeral, o pobo de Rianxo en xeral. Sempre que estábamos aí a piques de este verano non facemos tal, sempre un email ou unha chamada de alguén de Rianxo, estás disponibles tal, non sei se
igual 10 non, pero máis En de 5, Rianxo 7, nos salvaron o pescozo moitas veces. Sí, sí, todos os pero que anos entiendo, cae algunha en Rianxo. Joder, qué guay eso, ¿eh? Pues, mira, outro éxito que te deixa como banda, que haxa xente ou unha zona polo menos que digan, ostras, no, que queran contar con vos pues para un festival ou para outros concertos e ter como ese sitio seguro onde sabes que podes tocar. Joder, eso xa está guapo, ¿eh? a ver, a verdad que en Antrospinas ya tocamos 2 veces, tocamos aí no Rianxo on Fire, Fairanos, agora no Rock in Rian, algunha romería, na Guadalupe Festa de tamén. Guadalupe, sí. A verdad que nos mola moito ir por ali, nos tratan xeñal, a xente cojonuda. E hai algunha outra cousiña no horizonte? Creo que non sei que hai cousas aí que igual non se poden dicir, pero que podes deixar caer? Si que hai algo. Pois, Aí. a ver, temos aí un tema que non sei se podo dicilo del todo, pero bueno, temos aí o 6 de setembro o Rock in Rian, porque claro, despois de tocar 3 concertos agora en maio, estamos reventados, entón hai que tomarse un Vacacións de verán, sí, Home, sí, sí. hostia, son 3 Ya, concertos, cuidado. hai que descansar. Entón, temos o 6 en Rianxo, que é sábado, sesión Bermú xunto a Festicultores, no Rock in Rian, imos ter un concerto que todavía non podemos anunciar o día seguinte, o 7, que non está no cartel todavía, que é por aí, por a provincia de Coruña, nunha cidade ou pobo que todavía non tocamos. E logo imos ter un concerto especial en decembro, que se non me equivoco, é o 27 de decembro, que é na Sala Rebullón de Mos, onde sentímonos como en casa tamén. Vamos a facer un concerto especial longo, onde van a participar tanto a formación actual como todos os da formación original. Vai ser un concerto que vamos a preparar con moito cariño e temos tempo para facelo, ademais. Este verano tenemos que facer un par de quedadas de 48 horas de estar aí no local de ensayo maquinando. Temos unhas ganas tremendas de poñerlle pois, peche a este 15 aniversario. Joder, con un concerto levamos moitos anos en tocar con Quinti, con Cooper, con Raúl. Qué guapo. Vai estar moi guai, vai estar moi guai, sí, Hostia, a verdad que sí. é que- Xa sacaremos pronto información. É que o sea, ten que, claro, é reunirvos todos, reunir a formación original, reunir os que entraron, saliron, xa solo para vos, máis alá do que vai a disfrutar o público, pero claro, para vos xa ten que ser como, guau, ese pouco pechar un pouco o círculo do que levades vivido a toda agora. Totalmente, totalmente. É como, tamén somos un pouco como os Kiss, que facemos mini xiras aí de despedida e mentira a todos, sabes? Bueno, Pero sí, como os Kiss e como 90% de bandas agora mismo, que nunha conversa que previa a vos, con o previo ou non vou dicir por si acaso porque non sei se vai ser despois ou antes, non me lembro agora o planning que teño. Falábamos desto de as bandas, as despedidas das bandas. Non, nos separamos e aos 2 meses xa volven, ou nos separamos e aos 2 meses volven, pero en vez de ser Izal e Mikel Izal, que estivo, oi, que cousas, sabes? O sea que podes anunciar despedidas, vos de feito fuchedes os pioneiros con tantas refundacións neste aspecto de marchar e volver. Sí, pero A ver. sin sacarlle partido, Claro. son despedidas improvisadas y voltas improvisadas. Claro, os nosos períodos de concertos son totalmente aleatorios e, bueno, de repente se alinean os astros. Sí que é certo que era o 15 aniversario e dixemos, tío, nos facemos vellos, temos que facer isto, queremos tocar cos fundadores de sempre tamén, facer un concerto especial para todos. Vamos a intentar facer tamén contar a historia do grupo, que non solamente sexa música, senón que, bueno, contar un pouco as tolemias que pasamos durante todos estes anos, que sexa un rollo divertido. Tamén, aínda que somos un grupo modesto e totalmente underground, temos unha base de colegas que, joder, dende o primeiro bolo, eu teño colegas, tío, que viñeron o primeiro bolo e siguen viñendo porque o pasan de puta madre. Se o teu colega e non o pasa ben, te aseguro que non me ven o concerto. Vaiche o Joder, primeiro e nada máis. tamén facer un pouco homenaxe a eles tamén, porque levan apoiándonos moito tempo, vai ser un concerto onde intentaremos tocar todas as cancións que tocamos algunha vez en Coen de Lola, que non son poucas, e meter aí tamén algunha bizarrada, igual que temos aí un grupo paralelo que, bueno, son uns tolos que andan por aí meténdose con Coen de Lola a ver que facemos. Hostia, queremos pasalo genial e que se xa unha noite da colloada espectacular.
a ver se ven xente, o espírito navideño fai que a xente veña ao concerto, xa daremos promo e daremos a turra bastante coa promo e bueno, aí Es que estamos. o de poder facer un setlist aí ampliado tamén, porque tes un concierto aí pa nós, coas cambios de formación ou todo que as paranoias que estamos montando, pero que ao final montarte un setlist de cancións de Xabarín a 1 hora, o sea, aseguroche que das pa 3 setlists de 1 hora, quero decir, deixas temazos fora sempre e sempre ven alguén, buah, non tocastes esta, e como xa, É que a temos veces este deixamos tempo, unhas... non nos dá, Claro, e mola tamén, pois eso, ir rotando un pouco e non tocar, sabes, pois sempre as mismas, pero é que empezas a coller temazos e dache pa 3 horas e entón nese concierto pois poder tocar así máis e quen veña que poida disfrutar, sabes, que ninguén se quede coa sensación de, joe, non tocaron esta ou non tocaron esta outra, eso tamén... Eu teño moitas ganas dese concierto, animo a xente a que se veña por ali pola Rebullón. Eu voume anotar a data porque pa ver se non pasa nada e podo ir, porque claro, pois, o Rock in Rio eu ese non podo ir porque de feito ese fin de semana creo que dos máis potentes a nivel Galicia en canto festivales, porque está ese festival, está o Osa do Mar, está o Fene Rock, hai outro festival tamén, o sea, ese fin de semana é unha puta locura, eu vou estar na miña segunda casa casi que Burela Osa do Mar, así que vou apuntar ese concerto final, aparte polo que significa. O sea, que vai estar guapo, vai estar na descripción do vídeo as vosas redes para que a xente vos siga e tamén este atenta a esa outra data que está aí todavía que non se pode contar e a toda a información que vaides publicando, pero eu, pola miña parte, de feito vou facer unha cousa, agora ao rematar, voume poñer no calendario xa a data con ese concerto, que non me pase como me pasou fai uns meses que empecé a entrevistar aquí xente, eu contei algunha conversa xa, pero empecé a entrevistar aquí xente e me dixeron, vamos a tocar a Coruña, anota a data, e eu, de puta madre, guai, vamos a tocar a Coruña, anota a data, de puta madre, guai. Claro, eu apuntaba, pero non no móvil. Que pasou? Que cando chegou a semana, resulta que as 3 bandas que viñeron eran o mismo día, aquí na cidade da Coruña. E eu dixe, mierda, que carallo fago agora? Claro, porque eu a todo dixera que sí. E claro, é a de, se vou a un concerto, se vou, pues, me mola subir algunha historia para que a xente poida ver e lle interesa mellor a banda. Claro, digo, se vou a ver a estes, subo a historia, os outros igual se enfadan. Digo, se non vou, se vou e non subo nada, tamén, joder, me sinto mal. Non me daba tempo a ir a un outro tal. Que pasou? Esa semana, o fin de semana anterior, caín, jodíme o ombro, rompín os ligamentos, solucionado. Ningún, nin outro. Xa está, na casa. Non tes límite ti tampouco a que montaches. Acabo, a nada, dixo, que excusa? Me tiro al suelo e me jodo. E xa está. Hostia. Pero vos non apuntar para que non haxa dudas, que joder, sábado 27 de decembro, un concierto aí navideño para disfrutar aí do fin de xira e do fin de ano. Pois, ainda podemos facer algunha cousiña antes dese concerto, se podemos argallar outra conversiña cando se está chegando a data. Está pensando agora que podemos intentar facer algunha cousiña tamén aí para darlle un empurrón ao concerto unhas semanas antes. Pode estar... Molaría que coñeceras os orixinais tamén da banda, que están máis colgados que a nós aínda. Pois, cuidado que se me está ocorrendo algo. Se me está ocorrendo unha cousiña que cando dixemos de gravar vos comento. Genial. Que pode estar guai. Mira, como xa para rematar, para non roubarvos moito máis tempo. Unha última cousa, Dani, porque creo que cometemos un grave error, tío. A nivel marketing, isto está fatal gestionado. Isto é mítico cando empeza un vídeo que tes que poñer aí de, buah, e ao final do vídeo vamos vos dicir non sei que, sabes? Isto ainda o podes montar ti en edición, pues a min dicindo isto. Podo facer, no, pero repito como a introducción solo se me ve a min, repito a introducción, antes de que se volve xa vos, gravo outra vez a introducción, e digo, xente, está de atentos que va a haber exclusivas e cousas aquí. No é exclusiva, pero aquí todo o mundo que este vendo isto estarán dicindo, e cando carallo van dicir que é eso de Collón de Lola? De onde ven o de Collón de Lola? E eso
pois igual para acabar o vídeo é un reteador de audiencia desos guapísimo. Porque moita xente sempre dice, de carallo vengo de Collón de Lola. Sabes que, o que pasa? Eu me pregunto, vale, se hai unha cousa que eu me pregunto, pero eu aquí teño unha máxima, bueno, teño varias poucas máximas en canto a que preguntar e que non preguntar, pero unhas cousas que non suelo preguntar é o porqué dos nomes. Sobre todo cando vides formacións que levades moito tempo, porque eu digo, joder, sei que me trece un coñazo preguntar, é a pregunta que sempre se lles fai, todo o mundo está tal, e dudei se preguntar ou non, pero... É que a nos non nos fan entrevistas a nós, entón tampouco... Pois entón, xa está, Non é algo que nunca teñemos aí planteado. vou editar Esa entón todo cuestión. isto, esta parte final vou editar. Como, por que Collón de Lola? Entón, sí que podo facer con alegría. Por qué? Por que o nome? Porque sí que é verdade que teño curiosidade eu tamén, E agora cando decimos, nada, sin máis. Non ten historia. Ojalá, por favor, facede eso. Que sexa eso. Por unha banda, a referencia é o nome do grupo Cusón de Lola, que era un grupo de reggae portugués que tocaban Tase Ben na radio, que era un tema que tocábamos bastante. Bueno, pues unha noite por aí en Santiago salindo por aí, queríamos poñerle o nome á banda. Salindo de estudiar, ¿no? Estudiando, perdón. Estábamos na biblioteca estudiando. E nada, o rollo que intentábamos acordarnos de como se chamaba o grupo de Cusón de Lola. Daquelas non había todavía Google nin rollos así. Entón, utilizábamos a mente atrofiada para intentar acordarse das cousas. O rollo que non nos salía, pois, o típico, dis Collón de Lola, un lle fai gracia, Collón de Lola durante a noite, e quedou así, e molounos. Por outra banda, tamén, penso que representa un pouco a idea da vida que temos todos en Collón de Lola, que cada un faga o que lle saia das narices. Na vida, no sexo, na música, no que sexa, porque ao final a vida é unha e solo nós mesmos sabemos como nos sentimos. Entón, un pouco tamén gustanos tirar por ese lado, sabes? Que Collón de Lola, tío, pues, é así. Pero esa, digamos que a reflexión posterior, pero digamos que o rollo ven pois iso, do grupo Cusón de Lola. Somos plaxeadores hasta para iso. A ver, o que vos dicía ao principio de bandas que non me gustan que fan versións, os que copian todo. Cando o nome é exactamente tal cual, no voso caso, xa hai un cambio. O sea, quer dicir, hai un cambio con respecto ao nome original. Non é exactamente o mismo. Oye, bien, plagiadores, pero dándolle a vos identidade. Tamén nese aspecto. Joder, que está guai. Pois mira, ves? Pois me alegro porque a que eu quería facer, pero sí que é verdade, isto é totalmente certo, que escapo moito desa pregunta porque como é das típicas é como, joder, outra vez, pero se vos queredes, pregunta feita. Nah, eu estaba de broma, Dani, que era que se me ocurriu agora e dixen, hostia, porque a veces a xente non ven preguntar. Vou editar outra vez a entrada e vou dicir que hai cousas ao final. Vou dicir que hai cousas ao final. Por nós non que non sexa, que nós nos adaptamos a calquera circunstancia, non é fallo. Sí, non, eu entendeu a broma, espero. Sí, no. Perfectamente. Sí. Por supuesto. Mira, últimas de dous bloques de preguntas que non teñen nada que ver ca banda, que son un pouco máis personales de vos, pero que me van a axudar a facer dúas cousas, unha que xa estaba facendo e outra que non facía, pero que me deron a idea de facela, que a primeira quero que me recomendedes 2-3 bandas, artistas, cada un de vos, que para vos sexan imprescindibles. Que escoitedes moito e que digades, isto todo o mundo ten que escoitalo, aínda que creades que a xente o coñece, pero que digades, ten que sí ou sí, a xente ten que poñérselo nas súas listas. Eu recomendaría Elefantes Mutilados. Elefantes Mutilados. Sí. Bueno, creo que hai que tirar polo underground, que paso estamos. Non sei o resto. Bueno, pois... Que vamos a facer a circular, porque... Elefantes Mutilados é a banda de Adri e Edu tamén. Está moi
Moi É que guapa. me queren moito e queren que triunfen algunha das bandas a ver se alguén me Que escoita. algunha te dé os cartos para vivir da música, non? Para invertir en collón, non, para invertir en collón, que é o que queren, en realidade. Xente lista, xente inteligente. Mira, pois o sea, recomendación, non vou descubrir nada novo, pero bueno, que xusto falábamos antes de empezar a gravar, de que tes por aí a Cami de Biznaga, que eu tamén teño, que está moi guapa, o último disco que sacaron é brutal, estou bastante viciado a eles últimamente e é unha boa recomendación. E ti, Adri? Pois eu pareceme unha pregunta super difícil, pero vou, A pregunta que é máis simple, entre comillas, é a máis me jodida parece. de todas, Vou a elixir 4 en vez de 3, unha do underground os míticos Solfabirras, que xa non están en activo, que son do grupo de Pupi de Juan, que facían un punk rock aí abrasivo que flipas, Solfabirras, molaban moito, pero bueno, estarás en Spotify, non, Pupi, por aí, ou... Sí, algo hai un disco subido. E logo de grupos máis famosos e tal, ou coñecidos, vou dicir un en inglés, un en castelán e un en galego, para diversificar un pouco. En inglés, parece imposible, gústame de todo, hai moitísimos grupos que forman parte de mí, pero bueno, Fade No More, que non haxa profundizado, xa está tardando en coñecelos. Logo, en castelán, o mestre Juan Abarca, Mamá Ladilla, pareceme un grupo imprescindible na historia do rock e do metal progresivo español. Pareceme algo que todo o mundo debería escoitar. E logo en galego, pois os coros e danzas, que estou totalmente metido, estou dando a brasa aos de collón todo o día. É un grupo dos 90 de Vila García que, bueno, fixeron 2 cancións para o Xabarín e teñen 2 discos que son Cordura e Non, que están en YouTube e os recomendo. Vamos, unha paranoia en galego dos 90, guapísimo. Coros e danzas. Pois máis anoto das que poida, que estén de todas as recomendacións que estades, todas as bandas que vides por aquí, están en Spotify, estou facendo unha lista con todas as casi 60 conversas ou 60 algo que vou facer esta tempada. Vai haber unha lista que vai a ser moi longa, porque estou escollendo 2-3 cancións de cada banda, as que máis me molan así nunha primeira escoita. Vai ser longa e vai ser ecléptica, que un programador do Asunto Camiño vai poder escoller aí as cousas máis random que mezclar, porque vai estar guapa, pero me mola facer unha lista co que recomendades. E xa Mira, remato eu coas miñas entón, que solo dixen unha, e tamén fago como Adri aí en 3 linguas distintas, eu vou dicir español, catalán e galego. Dixen Biznaga en español, catalán, a verdad que últimamente estou escuitando moita música en catalán, bastante festeira e tal, estou bastante viciado a Sexeni. Guapísimo. Están moi guais. E en galego, un rollo totalmente distinto ao tema festeiro, pero é que veño de escoitar en directo un concierto da xira que está facendo Abraham Cupeiro co disco que acaba de sacar, e a verdad, xa o coñecía, xa me molaba o que facía, pero o que fixo con este disco e o que está facendo nestes directos, cos instrumentos antigos, coa banda que leva, que está tamén peña top de aquí de Galicia e demais, e de fora, recomendo vos ir e escoitar o disco porque está moi guai. Ten que ser increíble da Gran Cupeira. A min deixoume flipado, un dos mellores conciertos da miña vida e iba con expectativas altas, pero superounas. Hostia, que maravilla. Teño ganas, Esas cousas que me molaría que me cuadrase en algún momento para ver, porque sí que ten pinta de ser espectacular e especial, sobre todo especial. Moi especial, sí. Emotivo. E xa para rematar, ahora vos preguntei o que vos mola, ou o que recomendaríades ou o que pode estar interesante. Última pregunta, tedes algún placer culpable musical, de que digades, pois eu na miña casa, por moito que me gusta a música dos 90, me poño a Leticia Sabater e me lo gozo. Hai algo deso ou non? Eu teño moitísimos. Co que máis se mete a xente, normalmente, é con un tema que me flipa de Olé Olé, de Marta Sánchez, que é Bailando sin salir de casa, que, Dios mío, es que ese tema es increíble e la gente non lle mola, tal. O baixo é un slap impresionante que me recorda moito a Quinti, o primeiro baixista de Collón. É un tema que sempre quero versionar con Collón de Lola, pero non me deixan, tío, porque non está aí no Xabarín, entón
Bailando sin salir de casa de Olé Olé, Placer culpable. Bien. Un de moito. Eu teño un placer culpable que es así una miticada, pero me flipa o tema este de Beyoncé, este mítico de fai anos. Crazy in Love, me parece un temazo, Bien. unha obra de arte. Que A ver. eu tamén teño moitos placeres culpables Te mola e Beyoncé tamén. a mí me mola todo. Pero o tema aí 2000ero é un tema que disfruto moito tamén. Un buen Caribe Mix 2000 siempre se le mandou. Eso entra moi Eso, ben. A música de pachanga de antes non é a de agora. Eso é droga buena, Eso, un Caribe Eso. Mix é droga buena, Claro. Vimos a hora de ter aquí na Illa das Esculturas, aquí en África, no Surfing de Lérez e... Como me jodeu, mira, non puiden ir ao Surfing de Lérez, jodeume por outras bandas, por Caravana, por Xego, Xa, sí. cousas moi guapas que había no cartel, porque me pareceu o cartel do Surfing de Lérez este ano me pareceu moi potente, que sendo gratis ademais había moitas cousas guapas, pero de King África jodeume que flipas, O sea, porque eu non pagaría por ver a King África, pero mo pos gratis, e aparte nese lugar que mola moito, que o ano pasado pasei genial, Sí. hostias, hai un... É verdad que o ano pasado creo que me crucei contigo no Surfing, pode Sí, ser? o ano pasado sí que non me acordaba. Sí, o ano pasado sí que fun. Este ano que dixen Sí. coche, non puden ir aí a última hora e non cuadraba ninguna maneira poder ir e, joder, que vos poden chamar o ano que ven por Surfing de Lérez tamén. Que Aquí o amigo Adri estuvo tocando este ano xa no Surfing con Juan e con Edu na banda que teñen infantil, a banda dos insectos, que nunca os vira tampouco eu e tamén me sorprenderon moito, moloume moito. Bruno, tío, graciñas. Recomendación aí, tes fillos, Dani? Tes fillos? No, teño unha fillada, pero Pois xa sabes. De feito, cando vin aí o dossier que me mandou Bruno e tal, vin que nomeades as bandas, moloume da banda dos insectos porque cando vin así do Surfing e vin fotos e tal, pareceme moi curioso todo o asunto e dixen, hostia, para esta tempada xa nada, porque non me vai a dar tempo de... O sea, remataría xa moi tarde, creo que acabar de publicar conversas a segunda quincena de xullo como moito, despois para no verán, porque tamén todo o mundo vai estar de festivales, vai estar por aí, pero queda feito xa o convite aquí grabado, que vai estar publicado, de a banda dos insectos, quero falar con vos de cara ao ano que ven, que un debe que teño moitos debes aquí, de que bandas trae tal, pero quero traer o ano que ven algún proxecto máis infantil, máis dedicado un pouco ás crianzas, que hai cousas que hai moi guapas. O sea, o convite, cara a vos, xa está feito. Aí ten que estar Vespi caracterizado a tope. No, ten que ser con caracterización, senón, olvídate. Ademais, claro, o grupo da banda dos insectos, Pupi, foi fundador tamén comigo, agora mesmo están Juan e Edu, estamos Collon Connections, o sea, al final, pero eso mola. estás con Collon, outras cousas. Eso mola, pois mira, unha conversa xa, xente exclusiva, conversa xa da próxima tempada, a banda dos insectos van a estar por aquí, porque como dixen xa últimamente, vai haber quinta tempada deste proxecto que tanto gozo con traendo a xente como a vos hoxe, que eu sempre o direi, o dixen outro día tamén nunha conversa, isto non me dá cartos, non me dá nada de cartos, dame máis perda de tempo moitas veces romperme a cabeza a quen traer, como cuadrar ca xente de máis, pero me permite coñecer a xente como a vos e enterarme un poquinho máis dunha banda que eu non tiña tan controlada como é Collón de Lola e mira, xa teño un concerto tamén para decembro, que está guapo tamén ese asunto e eu espero, sinceramente, que vos o pasarades guai nesta charliña. Moi guai, Dani, moi guai. Moitas gracias, tío, por convidarnos. Cando queiras. Vai a ver, xa ahora cando rematamos xa vos digo rapidamente antes de cortar que teño que irme nun par de minutos, pero cando cortemos digo vos un pouco a idea que teño aí en mente que se me veu agora, pero antes de despedirnos
facelle un chamamento a TVG ou a quen haxa por aí, retomade o Xabarín Club. É unha das primeiras bandas que cando retomade o Xabarín Club como antes, ten que ser Collón de Lola, inevitablemente. Eso xa, O allá. eso xa Ojalá, está aí. a ver. Sería épico eso, ¿eh? E Nós estamos... as vosas redes están listas para que vos escriban, verdad? Vos adaptades, aceptades e facedes todo rápido. A Exactamente. tope. Pois, novamente, rapaz, mil gracias por ter vido por aquí, mil gracias por ter falado do voso proxecto. Quedamos á espera dese concerto que xa está anunciado, do que queda por anunciar, e desa gran festa en decembro que oxalá sale este chea. Eu teño claro que seguro que vai estar chea e vai ser un festón. E a xente que ven por aquí, que estén atentos ás próximas conversas, quedan, despois desta, 3 ou 4 conversas para pechar esta cuarta tempada. Hai dúas que igual son 5, porque hai unha que está a piques de pecharse e a última que vai a ser o peche final, que si sale, a min personalmente vai me facer ilusión. Igual a xente vai dicir, vaya puta mierda, pero si sale a min vai me facer ilusión, así que atentos tamén ás miñas redes por todo o que se vai vir. E como sempre digo, xa para despedirnos, que costame moito despedirme a min na vida e aquí, como sempre digo, sen música se pode vivir, tes comida, tes bebida, non? Tes nutrientes e o corpo vai aguantar. Pero a verdade é que a vida é unha puta mierda cando non hai música, e cando hai música do Xabarín, non do Xabarín, de Biznaga, da banda dos insectos, do que sexa, se vive doutra maneira, así que, xente, vémonos onde haxa música en directo, porque aí é onde vai a merecer a pena estar. Ata a próxima. Chao, chao. Chao.